Isto que vos traio é un montón de datos. Entón, imos intentar baixalos como a pildoriña. Entón, non é un relato, non vou contar unha historia, vou contar datos, si consigo encender isto. Por onde vai isto? Aquí. <coughs> Como dicía Carmen hai un momentiño, este ano conmemórase o 30º aniversario da Cuarta Conferencia Mundial da ONU sobre a Muller, cuarta e última, <coughs> de 1995. Ese ano reuníronse todos os países que forman parte da ONU e debatiron sobre cal era a situación da muller nese momento, e cales eran as áreas de mellora, os obxectivos, é dicir, que imos facer respecto a eso, que previsións había, e incluso se atreveron a falar de prazos. Xa vos digo, bueno, vou facer un spoiler, non se cumpriu ningún. Bueno, entón había boa vontade, había un montón de planes, houbo avances importantísimos que xurdiron desta conferencia. Tampouco, igual vos preguntades, por que non houbo máis despois da cuarta? Houbo revisións, pero non houbo conferencias. E deixádeo estar, eh? Porque si hoxe se volve a celebrar esta conferencia, probablemente notemos unha involución enorme nos obxectivos, no diagnóstico e nas propostas que xurdan desa conferencia. Así que, de momento, mentres non pase esta onda regresiva que estamos vivindo, deixádeo estar, porque é un guión asinado por todos os países asistentes, en teoría vinculante, deixádeo estar. Bueno, non imos falar de todo o que se dixo, non imos falar de todo o diagnóstico, non imos falar <clears throat> de todas as propostas, nin tampouco do que se falou dos distintos contextos, é dicir, hai países empobrecidos, hai países que están dentro de conflitos bélicos, as situacións son moi distintas, pero como isto é unha pequena antesala e así un poquiño de contexto, uns cantos datos así ao tolo, para introducir unha mesa onde se dirán cousas moito máis interesantes, porque contamos con relatoras moi solventes, pois ímonos centrar no agora e en determinadas esferas, no agora e no noso país. Entón, como vos dicía, <clears throat> na plataforma abordáronse 12 esferas ou áreas de interese. Non as imos tocar todas, ímonos centrar nunhas pouquiñas e nuns poucos datos, precisamente para poder avanzar máis rápido. O primeiro dato, a primeira esfera que se tratou foi a da educación. Claro, o diagnóstico era, hai 30 anos, poucas mulleres na universidade e moito sesgo de xénero, tanto nos materiais didácticos como especialmente nos da ciencia, como que este sesgo de xénero condicionaba as escollas ou as perspectivas profesionais, laborais das mulleres. Bueno, os obxectivos eran claramente combater estes problemas, non? Materiais didácticos libres de estereotipos de xénero, e isto paréceme hasta ilusionante, fomento da participación dos nenos varóns nas tarefas do fogar. Parece inocente, non? Ahora, 30 anos despois, cunha ollada un pouco máis actualizada, bueno, parécenos ilusorio. Como estamos agora? Bueno, obviando o primeiro dato, que é un contexto internacional, aquí triplicáronse as tituladas universitarias, máis mulleres, pero só un 30% dos investigadores universitarios son mulleres. No 2020, só o 15% dos rectores de universidades europeas eran mulleres. Estes días temos unha boa nova. Imos ter unha rectora na Universidade de Santiago, Albricias, pero o dato sigue sendo espeluznante. É dicir, hai máis mulleres que homes na universidade, pero os que mandan siguen sendo eles. As mulleres nos espazos de decisión de todas, como veremos máis adiante, de todas as esferas, a presencia da muller sigue sendo minoritaria. Teño ao lado un cadro que é moi elocuente, do ano 22, 2021, de como estaban as universidades a nivel de estudiantes, de matrícula, as universidades españolas. Neste ano, a matrícula das mulleres era o 56% do alumnado, é dicir, máis mulleres que homes. Ben, non? Mais, pero fixádevos nesa táboa que vos puxen ao lado. Ensino infantil, 92% de mulleres. Ciencias da educación, profesoras, 82%. Enfermería, 82%. Imos ao outro lado da táboa. Informática, 14%. Deportes, 20%. Enxeñería, 26%. Matemáticas, 36%. É dicir, que a día de hoxe parece que sigue habendo profesións de mulleres e profesións de homes. Si atendemos a porcentaxe de mulleres que estudian cada unha das carreiras. Os coidados infantiles, os coidados da saúde, parece que siguen sendo espazos de mulleres. As labores máis técnicas, enxeñería, matemática, informática, parece que siguen sendo espazos de homes. Habería que estudar o sesgo na educación. Quedádevos con este outro dato. Medicina, 69%. Dereito, 58%. Un podería dicir, estamos dominando nestes espazos, non? Pois logo veremos. Outra das áreas é a muller no exercicio do poder e adopción de decisións. Bueno, no ano 95, en España, só había un 16% de escaños nos nosos parlamentos ocupados por mulleres. O que se pretendía, os obxectivos eran medidas de acción positiva para acadar unha representación paritaria. Isto é moi importante. E o valoraremos tanto ahora nesta presentación como logo na mesa, o trataremos máis polo miúdo. Imos empezar un pouco a analizar cal é a situación, neste caso nos espazos políticos das mulleres. Este é un dato a nivel mundial. <laughs> Como vedes aí na primeira táboa, 41 países fronte a 152, 41 países de todo o mundo tiveron unha ou varias mulleres presidentas do goberno. 152 non. 41 sí, 152 non. Esa é a proporción. Deses 41 países, <clears throat> si sumamos todas as presidentas e presidentes que tiveron, como vedes, as presidentas son menos do 10%, 75 fronte a 784 homes. Isto tamén a nivel mundial. Este dato teño que dicir que é de hai 2 ou 3 meses, non sei se houbo algún cambio, pero bueno, naquel momento había 16 mulleres que eran xefas de goberno fronte a 177 homes, é dicir, o 8% dos países do mundo. Ahora imos para España. Bueno, desde 1978 tivemos 9 presidentes e ningunha presidenta. Este é deste ano. Presidentes das comunidades autónomas. Temos 12 presidentes, 5 presidentas. Imos a outra que é moi interesante. Quedádevos cos datos de esta gráfica porque son moi elocuentes. Mirade. Na primeira gráfica vemos a porcentaxe de mulleres alcaldesas frente a homes alcaldes no país. Falan de 24, 75. En Galicia o dato aínda é máis vergoñento. 22 frente a 78 máis ou menos. É dicir, aproximadamente unha quinta parte dos alcaldes galegos son mulleres, aproximadamente, pouco máis. En cambio, se miramos a gráfica de embaixo, concelleiras, concelleiros, temos un 42% de concelleiras e un 57% de concelleiros. É dicir, <clears throat> que deste 42% saíron as alcaldesas. Pero as alcaldesas son como a metade. Por que pensades que é? Ahora o analizaremos. Esta segunda gráfica nos vén a responder o anterior. Mulleres nas Cortes, temos un 44% fronte a un 56% no Congreso e temos un 42 frente a un 52 con algo, bueno, non sei se cadran estes datos, máis ou menos, 42, sí, está dicindo Marta, está mal sumado, sí, é certo. Bueno, é un 42 con algo por cento as mulleres que están no Senado. Bueno, antes falábamos das concelleiras, sobre un 42%, e agora falamos das deputadas e senadoras, 44, 42. Parece que estamos ancoradas nesa cifra. E por que será? Recordades que falábamos das medidas de acción positiva? Bueno, pois unha das medidas de acción positiva son as listas paritarias, que establecen a obriga dunha representación como mínimo do 40% de mulleres ou de homes. Estamos pegadas al límite legal. É dicir, non é que nos afastemos moito do 40, o que obriga a lei é xustiño. Eh? En cambio, a lei non establece cantas mulleres teñen que encabezar unha lista. Así que o case o 80% das listas están encabezadas por homes nas alcaldías galegas. Por eso temos unha quinta parte, porque a lei só di que ten que haber un 40% de mulleres, non cantas teñen que encabezar a lista. Vale? Que pasaría se desapareceran esas medidas de acción positiva? Pois xa o podedes supoñer. E recordade, si desaparecen ese 40% de concelleiras, cantas alcaldesas teríamos? Bueno, a seguinte diapo é unha foto finish do IBEX 35, que son as 35 empresas con máis movemento bursátil do país, é dicir, que máis activos manexan, no? Destas 35 empresas, aquí temos os CEOs de cada unha delas. 4 mulleres, 31 homes. Este é o verdadeiro espazo de representación da muller nos espazos de decisión. Outra das áreas, vou a todo meter porque imos xustas de tempo. Mecanismos institucionais para o adianto da muller. Vale. En Beijing facían autocrítica e dicían, é certo que moitas organizacións xa están creando políticas e programas desde o punto de vista do xénero. O problema non se aplica, é dicir, había así unha especie de obriga moral de imos telo, pero non o imos aplicar. Os obxectivos dende entón, bueno, pois integrar a perspectiva de xénero nas legislacións, nas políticas, nos programas, desenvolver mellores estatísticas. Este foi un avance moi importante do Congreso. Hai varios, este é un deles. Crear as estatísticas desagregadas por sexo. Que pasa? Que ata entón, cos datos que tiñábamos, se facía unha análise xeral de, bueno, como están as cousas nesta materia, en sanidade, en pobreza, en non sei que, pero os datos non estaban desagregados, así que, bueno, neste país están ben, neste están mal, pero como están as mulleres? Como todos, non? Estarán como todos. Non estaban eses datos desagregados. Se non tes unha análise concreta e crítica, como vas a facer unha abordaxe? Entón, non só os datos de violencia de xénero, todos os datos que atinxen a muller, a economía, o espazo de representación nos espazos de poder, é dicir, todo eso é necesario que estea desagregado por sexo. E este foi un gran avance desta conferencia. Vale. Falábamos de medidas de acción positiva. Esta é unha das que se implementaron no noso país. No 2004 aprobouse a Lei de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero. Outro dos grandes avances que se incorporaron nesta conferencia foi falar directa e abertamente do término xénero, do xénero como o guión da desigualdade e o guión da pobreza, vale? E o guión tamén da violencia dos homes cara ás mulleres, é o guión. Entón era necesario identificalo cun termo. E claro, é ese mesmo guión o que de algún xeito se utiliza como excusa ou como detonante para a violencia extrema contra a muller, esa dominación, esa superioridade masculina, ese control da muller, do seu corpo, da súa vida, do seu proxecto de vida, ese control levado a un extremo desencadena violencia e é necesario identificar esa violencia como unha violencia específica e diferenciada de todas as formas de violencia. Todas as violencias son condenables, pero cada unha ten unha especificidade e o combate desa violencia tamén ten que ser específico. Así que este foi un gran avance. Claro, é unha medida transversal que atinxe a moitísimas áreas. Necesita sensibilización, prevención, é necesario levalo ao espazo educativo e durante moitos anos foi moi exitosa a incorporación deste relato, desta información, desta formación para rapaces. Foi no. Falo en pasado, xa veremos. Tamén é necesario abordar o ámbito da publicidade, dos medios de comunicación, que tipo de mensaxes se está lanzando, dereitos laborales, os xulgados especializados, bueno, moitas áreas que foron moi exitosas. Outra das medidas foi a aprobación no 2007 da Lei de Igualdade Efectiva entre Homes e Mulleres. Por que é moi importante? Non só porque diga a lei, a ver, temos que ter todas as mesmas oportunidades, e xa está, porque é unha frase. É necesario modificar non unha, senón todas as leis. E aí vou ás disposicións adicionais da lei. A lei ten 32 disposicións adicionais. Cada unha destas disposicións adicionais modifica unha lei e introduce determinados imperativos. E é así. como se pode construir a diferencia, non a través dun relato, non dicindo es que deberíamos, es que esto está mal. Non, ten que haber algún tipo de marco normativo que nos leve a esa situación que estamos reclamando. Entón, por exemplo, mirad esa primeira que marquei en amarelo, Lei Orgánica del Régimen Electoral General, la LOREG. Para os que preparamos oposicións algunha vez, a temos aquí incrustada, a LOREG. Vale, como afectou a Lei de Igualdade á LOREG? As listas paritarias. Ven dunha desas medidas de acción positiva das que falábamos. Outro das grandes aportacións foi a incorporación ao noso ordenamento xurídico español a través da publicación oficial do Convenio de Beijing, perdón, do Convenio de Estambul, O Convenio do Consello de Europa sobre prevención e loita contra a violencia contra a muller e a violencia doméstica. Vale, no ano 2014 incorporámolo ao noso ordenamento, é dicir, que forma parte do noso acervo normativo. Non é unha especie de queda ben ou de tema ben intencionado, non, non, forma parte da nosa normativa. E o contido tense que ter en conta á hora de desenvolver normativas, de desenvolver leis. Bueno, entre outras cousas, este convenio reforzaba algo que xa viña da propia conferencia e incluso antes. A definición do xénero, o que dicíamos, o guión. O xénero son os papeis, comportamentos, actividades e atribucións socialmente construídos que unha sociedade concreta considera propios de mulleres ou de homes. Era fundamental crear esta definición para poder abordar as consecuencias deste xénero, as consecuencias tanto na violencia como na desigualdade e demais. Outro dos instrumentos que falaremos logo del foi o Pacto de Estado. Sobre isto prefiro que falen as nosas convidadas, ademais unha delas participou da comisión que aprobou este Pacto de Estado, así que falaremos máis polo miúdo logo. Mulleres en medios de decisión, de difusión, perdón. Bueno, no 95 dicíanos hai poucas mulleres nos postos de dirección de medios. E ademais nos medios estase proxectando constantemente imaxes degradantes ou negativas das mulleres, co impacto que eso pode ter sobre a cidadanía. Os obxectivos, agora paréceme un pouco cándido, hai 30 anos, 30 anos. Aprobación de leis contra a pornografía. Esperamos a ver como nos foi ou xa vos adianto que non houbo cambios nesta materia. E logo imos tratar este tema con máis calma máis adiante para ver o impacto que isto ten. Tamén falaban de impeler aos medios para que deixen de presentar a muller como un ser inferior ou un obxecto sexual. Bueno, como pensades que nos está indo? Esta publicidade é actual, de agora, non sei, neste momento. Está desaparecendo esa imaxe estereotípica da muller cosificada. Que vos parece esta? Están recreando o que parece unha agresión sexual, pero ao parecer isto vende. E isto é actual, son campañas actuais, non estamos falando de tempos xa superados, non. Hai outro dato moi elocuente. Que perspectiva pensades que teñen en xeral os medios de comunicación na abordaxe do tema que sexa? Que perspectiva pensades que teñen? Bueno, nesta páxina de Periodistas por la Igualdad, segundo nos contan, o 91% dos expertos consultados e o 82% dos especialistas son homes. Entón, pensades que no relato que se conta a través dos medios de difusión estase incorporando a perspectiva da muller, a mirada da muller, a necesidade da muller? Dificilmente. Muller e pobreza. Bueno, no 95 xa falaban de a ausencia de oportunidades como unha das razóns para a pobreza da muller, a ausencia de oportunidades, a falta de autonomía económica, as dificultades de acceso ao crédito, a escasa participación nos espazos de toma de decisión, se non estamos, deciden por nós claro. E a asunción maioritaria do traballo non remunerado no fogar. Bueno, os obxectivos eran o acceso ao crédito e ás tecnoloxías, especialmente nas zonas rurais. Bueno, como pensades que nos foi? Bueno, feminización da pobreza. Segundo cifras da ONU, o 70% das persoas pobres do mundo son mulleres. O 70%. En canto ao acceso ao crédito, a capacidade de acceso ao crédito da muller durante o primeiro ano de emprendemento é menor que a do home, o que revela un sesgo de xénero nas evaluacións crediticias. Por outra banda, mentres o valor máis frecuente no emprendemento liderado por homes é de 50.000 euros, no caso das mulleres sitúase nos 10.000 euros. En canto á fenda de xénero salarial, según os datos do INE, a fenda salarial no sector sociosanitario, que é onde se aprecia a maior fenda, chega ata o 24,3% sociosanitario. Aí entran as coidadoras, entre outros. Segundo o tipo de xornada, para aquelas que teñan unha xornada parcial, a fenda alcanza o 18,7%. E no que respecta á idade, a meirande fenda salarial atópase entre mulleres e homes que corresponden á última etapa produtiva, entre os 55 e 64 anos, que chega ao 13,5%. E este dato que vén a continuación é tremendamente preocupante. A fenda de xénero na xubilación. Segundo un estudo presentado pola Fundación Mapfre, a pensión promedio da muller en España é un 36% menor que a do home. E a principal razón xa non é a fenda salarial, son as lagoas de cotización por coidado de fillos. Esas mulleres que estiveron afastadas do espazo laboral durante moitos anos cotizaron pouco e agora teñen pensións moi pequenas. E aquí nos retrotrae o que dicíamos na anterior, na análise do 95, esa autonomía económica. Ese espazo non cotizado nos fai depender económicamente dos homes, dos nosos compañeiros, co que elo supón perda de autonomía e incluso perda de liberdade para tomar decisións como poda ser, por exemplo, romper cunha relación que sexa violenta, tóxica, tes unha dependencia económica é unha situación que vén derivada de aquí. Por certo, non o puxen aquí, pero aproximadamente o 70% dos coidados siguen estando en mans da muller. A muller e a saúde. Bueno, no 95 dicían que a desigualdade e a violencia son os principais factores que afectan a saúde da muller. O aborto non garantido, máis que nos supostos dos problemas serios para a saúde da nai ou do feto ou a violación, isto en España, na lei do 85, estes eran os únicos supostos nos que se podía. A partir de 2010 despenalizouse o aborto inducido durante as 14 primeiras semanas. Por outra banda, as investigacións sobre enfermidades coronarias e outras enfermidades e os estudos epidemiolóxicos adoitan basearse únicamente en análisis de pacientes varóns, sobre todo porque son, aparte de que poda haber un interese escaso sobre a saúde da muller, tamén sucede que é máis barato estudar os homes porque non teñen uns ciclos hormonais tan complexos como os das mulleres, así que, claro, é necesario moitas máis referencias, máis marcadores. Buah, pois esto, a ver, somos bípedos, tenemos dos brazos, máis ou menos será aplicable, non? O deles pa elas. No. Bueno, imos ver algúns datiños que saquei así un pouco da prensa para que vexamos como está hoxe a cousa, si sigue habendo esa fenda ou non. Bueno, este é un artigo que nos fala do impacto dos estudos, por exemplo, neste caso, na seguridade na conducción, o impacto que ten que, bueno, pois a maior parte dos crash test destes estudos están baseados no corpo dos homes. Entón, claro, por exemplo, nós somos máis baixiñas, temos que achegarnos máis para tocar os pedales. Que pasa? Que temos o volante máis pegado ao peito, por exemplo. Isto tense en conta? Non. E isto que impacto ten? Pois, por exemplo, que a muller ten o doble de risco de sufrir unha lesión cerebral grave durante un choque frontal porque o coche está pensado para o home. O que nos deixaron foi esa posibilidade de achegar o asento, pero non de deseñar un coche que sexa seguro para nós. Amenaza oculta das enfermedades do corazón, infradiagnosticadas, infratratadas e descoñecidas. Claro, se ti vas con é que me doe así por aquí, vouche dar un ansiolítico, porque eu creo que o que tes é ansiedade. Claro, que pasa? A sintomatoloxía, por exemplo, dos infartos é distinta nunha muller que nun home, pero os estudos en que están baseados? Pois maiormente nos homes. Así que isto sucede con moitas máis enfermidades. Por exemplo, a endometriose. No momento en que os homes teñan a regla, non vos preocupedes que teremos solución para a endometriose, pero actualmente non é así. É unha enfermidade invalidante, moi dolorosa, e non é unha enfermidade rara, porque dice que, claro, investir recursos en enfermidades raras, 190 millóns de mulleres teñen endometriose. Vouvos falar doutra atención médica que fai un distingo importante entre homes e mulleres. Vouvos falar dunha intervención cirúrxica abdominal de gran envergadura que ten un tratamento moi distinto en mulleres e homes e que ademais no caso das mulleres non dá dereito a unha baixa laboral pagada. Falamos da cesárea. A cesárea, nesta intervención, córtanse 7 capas de tecido. Valoran que a recuperación dunha cesárea tarda, digamos, recuperación para ter unha vida normal, entre 4 e 8 semanas. O útero tarda 18 meses. As feridas internas, porque che cosen por dentro e por fora. Eu levo dúas, eh? Por dentro e por fora. O sea, a recuperación dunha cirurxía desta dimensión require un tratamento, o sea, un tempo específico de recuperación. Pero sabedes que non hai baixa para a cesárea. O que ten, voulle dar pa atrás, é ese período de 6 semanas posteriores ao parto, que en realidade é un permiso para o coidado do neno, non da nai, do neno. E diredes, pero de verdade que a cesárea non xenera ningún tipo de permiso laboral? Bueno, en realidade sí, para o cónxuxe. Entre 3 e 5 días por cirurxía maior de familiar en primer grao. Eles poden pedir eses 3 días se son laborais da empresa privada, 5 se son funcionarios, eles sí, nós non. Ao día seguinte temos que estar coidando do neno porque ese é o permiso que temos, non o de recuperación dunha cirurxía maior. As episiotomías tamén levan tempo, eh? Non tanto como unha cesárea, pero tamén levan tempo. Sesgo de xénero, como vedes, os permisos son idénticos, así que non temos un extra para recuperarnos. Non, os permisos son os mesmos. Vale. O aborto, bueno, xa desde o 2010 vai a full, levamos 15 anos, entendo que todo está cubertísimo e rodando, non? Non, mirade, este primeiro artigo é do ano 23, donde pois falaba un pouco da situación do aborto en España. 12 provincias españolas non realizan abortos e 5 comunidades só o fan en centros privados. A razón? Unha suposta obxección de conciencia. O seguinte artigo é do 24 e di: só 5 autonomías teñen rexistro de médicos obxectores de conciencia do aborto que exixe a lei. O seguinte é do decembro do 24 e di: aprobado o protocolo para a creación de rexistros de persoas obxectoras de conciencia na interrupción voluntaria do embarazo. Xullo do 25. Hai nada. Sanidad avisa a las comunidades que iniciará acciones legales si no garantizan el derecho al aborto. Claro, aquí é interesante diferenciar entre o dereito formal e o dereito material. O dereito formal témolo desde o 2010. Podemos abortar, xa está todo feito. Pero, que pasa co dereito material? Realmente estamos desfrutando dese dereito formal? É o mesmo que aqueles programas nos que falaban, non, xa temos programas que incorporan a perspectiva de xénero. Vale, pero se están aplicando? No, no. Bueno, pois eso é a diferencia entre o dereito formal e o dereito material. Esto é de nada, destes días de setembro, máis dun millón de firmas piden á UE garantizar o acceso seguro e asequible ao aborto. Así que parece que, despois de 30 anos, sigue sin solucionarse de todo este problema. Sí que houbo melloras, non vou dicir o contrario, pero parece que van indo lentas. Bueno, a violencia contra a muller. No 95, dicían que a expresión violencia contra a muller refírese a todo o acto de violencia contra a muller polo feito de selo. Claro, quen exerce esa violencia contra a muller polo feito de selo non é unha muller contra outra, porque tamén é unha muller. É a violencia exercida por un home contra unha muller polo feito de ser muller. Aí entran as violacións, a trata, a prostitución, a explotación, entre outros. E un dos mecanismos sociais mediante os que se coloca a muller nunha situación de subordinación con respecto ao home. É dicir, que o home exerce control sobre a muller, sobre a súa vida, sobre o seu proxecto, sobre o seu corpo, a través da violencia ou da coacción. E esta violencia, isto é importante subliñalo, non distingue clase social, ingresos ou cultura. Isto xa se dicía hai 30 anos. Os obxectivos: consignar recursos suficientes nos orzamentos do Estado, falaremos do Pacto de Estado, para combater esta expresión de violencia, recoller datos para elaborar estatísticas de violencia, moi importante tamén, xa o dixemos antes, contra a muller e crear centros de acollida para mulleres vítimas de violencia. Bueno, como nos vai? Bueno, hoxe, mentres o 60% dos homicidios de mulleres son cometidos polas súas parellas ou familiares, isto só sucede no 12% dos homicidios de homes. Así que o perigo está na casa. O informe Silenciadas de Save the Children aporta unha serie de datos enormemente alarmantes. Este e o seguinte informe dos que vou falar refírense a datos de mocidade, de adolescentes, de nenas, de nenos. Di que o perfil da vítima das manadas, sabedes, esas agresións grupais de homes perpetrados contra unha soa muller, o perfil principal é un adolescente de 15 anos. É dicir, é o perfil mayoritario de vítima das manadas. Di, e isto é terrible, o 45% das agresións denunciadas foron cometidas por menores de 18 anos. 45. E no caso das perpetradas a través de novas tecnoloxías, falamos do 84%. A construción, isto tamén o di o informe, a construción da sexualidade está marcada pola desigualdade e a pornografía. Recordades a parada que fixen antes cando falábamos daquela idea ilusoria de crear leis que proíben a pornografía? Pois esta era a preocupación fundamental. Os rapaces estanse educando a través desta, construindo a súa sexualidade en base á desigualdade que se reflicte na pornografía, onde se amosa un innecesario consentimento por parte da muller e o uso da muller como obxecto de pracer, establecendo roles de dominio para os homes e de submisión para as mulleres. O informe da Fundación ANAR, Ayuda a Niños e Adolescentes en Riesgos, fala tamén dun incremento do 87% da violencia machista contra nenas e adolescentes en só 4 anos, entre o 19 e o 23. Descoñezo os datos destes dous últimos anos. Un incremento do 87% da violencia machista nesta franxa de idade. O 47,1% das mulleres non son conscientes de ser vítimas de violencia machista. Seguimos falando desta franxa de idade. Adolescentes que, aínda sendo controladas, violentadas ou acosadas por rapaces da súa idade, polos seus mozos, non saben que eso está mal. 47% que non o saben. E en canto á violencia sexual, din que aumenta un 39,4%, seguimos nesa franxa de idade, sendo o agresor principal o noivo da vítima. Bueno, estos son os informes aos que me refería antes. Estes son datos sustraídos do INE sobre os casos de vítimas mortais de violencia de xénero. Sabedes que o rexistro oficial lévase desde o 2003, pero os datos anteriores foron extraídos da prensa, é dicir, que estes datos tamén os están contabilizando, pero non estaban contabilizados directamente pois polas institucións, neste caso o Ministerio de Igualdade, Interior, que son os que fan estas recopilacións. Bueno, aquí o que di é que desde o 99, 1514 mulleres foron asesinadas polas súas parellas ou exparellas. É dicir, unha media duns 54 por ano. Eu quedaríame coa parte de arriba da táboa, que son os últimos 12 anos. Se mirades as cifras, realmente non hai unha evolución para mellor, senón que hai unha especie de estancamento. Estame facendo aí acenos Miku. Sí, sei, o que pasa é que empezamos un cuarto de hora tarde e imos sobre o tempo. E claro, quédame pouquiño, pero necesito acabar as diapositivas. Realmente non hai unha evolución que se aprecie para mellor, é dicir, bueno, imos lento, pero imos cara a mellor. Hai un estancamento. E a seguinte diapositiva vamos a amosar unha realidade un pouco distinta. É certo que as estatísticas oficiales recollen o número de vítimas que son vítimas das súas parellas ou exparellas, pero existen outro tipo de feminicidios. Pais que matan as súas fillas, irmáns que matan as súas, as súas irmás, fillos que matan as súas nais, pero non por unha herdanza, non por esa necesidade de control. Dicía Ana antes, eu pariche, pero teño que paríchesme, pero sai de aquí que este é o meu espazo de dominio. Entón, tamén se exerce violencia moitas veces por fillos cara ás nais. Eses datos non están registrados na estatística oficial, pero sí esta páxina, feminicidio.net sí que os recolle. E como vedes son case o doble. É dicir, que se nos retrotraemos á cifra que dábamos antes dunhas 1.500 mulleres, pero son case o doble, estaríamos falando de case 3.000 mulleres nestes últimos 25 anos. E por último, para acabar con este bloque, e xa coa presentación, Miku, xa podes respirar. <laughs> O macroestudo promovido polo Ministerio de Igualdade recoñece, en principio, porque estes son datos que están bastante agochados, que hai unhas 114.576 mulleres en situación de prostitución e consideran que máis do 80% destas mulleres están en risco de trata. É dicir, que o do libre albedrío e todo eso non se, é evidente que neste caso non se pode aplicar. Para finalizar, voume quedar con estes datos, xa son dun informe da ONU do 2022, onde máis ou menos vaticinan que tardaremos uns 286 anos a nivel mundial, refírome, en eliminar todas as leis discriminatorias e 140 anos en acadar unha representación equitativa de mulleres nos espacios de poder. Bueno, déixovos reflexionar sobre isto uns minutiños e dentro duns minutiños van falar as nosas convidadas sobre estes e, bueno, e algúns datos máis que aportaremos durante a mesa. Moitas grazas a todas.